funcionamento diario do taller, gestionamos recursos, materiais que resultan críticos para as operacións do día a día, os vehículos, os cargadores, as emisoras e os repostos. O verdadeiro reto non reside no seu uso, senón nun aspecto máis básico: ter control e visibilidade sobre o que entra e o que sai. Cal é a nosa situación actual? Material que se retira sin deixar registro, ferramentas que non regresan cando deberían, repostos que desaparecen do inventario sen ter constancia, vehículos utilizados sen saber quen os emprega ni cando volverán. Que consecuencias nos produce isto? Estas situacións provocan perda de tempo, paradas imprevistas, compras ausentes e, sobre todo, falta de control operativo. Non se trata únicamente de manter orden, senón de garantir eficiencia, trazabilidade e control. Sen saber con exactitude que está dentro e que está fora, todo o proceso convértese en un sistema reactivo. Aquí comeza a cadea de erros. Un equipo fundamental recóllese sen ningún tipo de rexistro. E a súa viaxe lévao directamente ao chan. Por qué? Porque a zona de tránsito é un caixón desastre. Un almacén improvisado que reflicte a falta de control. Pouco despois, cando se necesita ese equipo, comeza a busca. O papel di unha cousa, a realidade outra. Cada minuto perdido é unha interrupción, unha chamada innecesaria, ata que a sorte e non un bo sistema resolve o problema. Busquemos o calibrador, pero se tiña que estar aquí. Onde estará? Que non levaría? Bueno, vou comezar ao menos pola bomba, a ver se podo facer algo. A ver, comezamos a calibración. Un momento. Pero esta bomba non funciona. Imos mirar un reposto novo. A ver, pero que pasa con estas baldas? Están baleiras. Por que non avisou ninguén? Ollámolo o coche logo. Pero, e onde está a chave? Quen levaría o coche? Este vídeo significa esta realidade. Solucionar este problema de falta de control de entradas e saídas de recursos suporía unha pequena revolución. Porque esta problemática que vos presentamos non nos só taller, creemos que tamén a sofren outros moitos talleres. Queredes formar parte desta pequena revolución aceptando este reto?